Resulta que hoxe estou viaxando cara a Madrid. Sí, teño que traballar o día 31. Pero no camiño, por unha amiga da Canle, María José, podedela seguir en Las Cositas de Marietina, poño vos o aligazón por aquí, descubrín este fabuloso lugar que se chama Villoria de Órbigo. En pleno páramo leonés, atopámonos con esta dulzura de decoración navideña que ides ver agora. Imos aló. Sí, unha árbore de Nadal feita de ganchillo. Como vos quedades? A cantidade de choio que ten isto. Pero non só a árbore, sino que toda a decoración da praza central da poboación está feita con ganchillo. Mira. Que hasta las bandeiras están ganchilladas. Si no me crees, mírale. Vamos ver agora o nacemento, porque non ten desperdicio. We were young and we were free and running. Ata teñen o convento, o monasterio de Santa María da Asunción. Mirade pa aí, as monxiñas. We were young and drunk in love. María e José co neno xa están en un Exipto. Que bom, cos seus niños, coa iglesia de San Miguel Arcángel, que é daqui da poboación. Logradísimo. A árbore de ganchillo, a miniatura, o concello. Bonita las angustias. Sometimes clouds got in our favorite places, but we were young and unaware. Oh, I got you, there's no reason to. El colegio público. Payment on my own, cause you're here to stay every night and day. Los reyes que ya están llegando. Esta xente deixadelle un donativo porque que merece a pena todo o traballo, e que ata están as mulleres de Villora xogando a brisca. É que moi bon. Vin de velo. Si vos mola o Nadal e vos molan os labores de ganchillo e estas cousas, non podedes deixar de vir porque é flipante. A cantidade de horas que debeu de botar esta xente tricotando para facer todo ese nacemento e todo ese semellante árbol non ten prezo, non ten pago, vamos. Pasade por aquí, botadelle un ollo, a só
2 horas e pico de Ferrol merece moito a pena. E aquí en Novierzo, en no páramo, cómese moi ben. E aquí un fotocolo. Corrís. Pois con este estrés despedímonos. Agardo vos gustase Villoria de Órbigo e o seu peculiar ornamento de Nadal. Vémonos noutra e apertas.